A campaña de loita contra os incendios deste ano estará operativa dende o 1 de xullo ata o próximo 30 de setembro, período establecido como época de alto risco de incendios forestais. Na reunión deseñáronse as actuacións conxuntas para previr os lumes e loitar contra a actividade delictuosa incendiaria. O dispositivo estará formado polas brigadas autonómicas e municipais, os parques de bombeiros e os grupos de emerxencia supramunicipal. A estes medios hai que engadir a unidade militar de emerxencias, os membros da Garda Civil do Seprona, a Policía Autonómica Nacional e membros dos equipos de investigación, sempre baixo mando único da Xunta de Galicia. O principal obxectivo do Pladiga é o de reducir o máximo posible, tendo en consideración os recursos dispoñibles, as consecuencias ecolóxicas, económicas e sociais producidas polos incendios. Neste sentido, Manuel Pardo destacou que o Goberno galego destinará no bienio 25-26 preto de 1,8 millóns de euros a formación e adestramento do persoal dos servizos de prevención de incendios forestais. Estas cifras supoñen un incremento de case o 19% do orzamento en comparación co bienio anterior. Entre as novidades na actualización de 2025 están as melloras no persoal, coa aplicación efectiva do aumento do tempo de traballo dunha parte do persoal laboral, pasando a traballar 8 meses nesta anualidade e 9 meses no 2026. Hai que ter en conta que 2/3 deste persoal xa traballa ao longo de 12 meses. Así, o operativo estará integrado en total por máis de 7.000 persoas, contabilizando tanto os profesionais propios da Xunta como os adscritos a outras administracións. Este é un dato semellante ao das últimas campañas. En terra haberá preto de 380 motobombas, contabilizando tanto as da Xunta como as municipais. Compre destacar neste sentido a recente entrega de 3 motobombas novas. Ademais, mobilizaránse ata 30 medios aéreos achegados tanto pola Xunta como polo Estado. No que atinxe o plan de prevención, afondarase nos traballos de creación de áreas cortalumes e faixas auxiliares de pista, na mellora de pistas forestais, nos tratamentos silvícolas preventivos e nas queimas prescritas. Ademais, levarase a cabo a revisión e mantemento dos máis de 5.000 puntos de auga repartidos polo territorio galego. Os cidadáns poden denunciar calquera actividade delictuosa incendiaria da que teñan coñecemento no teléfono gratuito e anónimo 900 815 085.